Ola, que tal? Moi boas noites. Hoxe, en Sin Rodeos, recibimos ao portavoz municipal do BNG na Coruña, Xosé Manuel Carril. Xosé Manuel, moi boas noites, benvido. Ola, moi boas noites e moitas grazas por convidarme. Ademais da súa faceta política, é vostede premio extraordinario de doutoramento na Universidade da Coruña, ten publicados centos de escritos sobre a súa especialidade, que é o dereito. Son profesor da Universidade da Coruña, punto, xa está. Ademais é aficionado a correr, foi porteiro do Sporting Coruñés, e non cabe dúbida de que estamos ante un home polivalente. No, basicamente, cada unha das cousas que acabas de comentar forman parte de, bueno, pois da vida dunha persoa, non é que se faga todo conxuntamente, sino que forma parte de distintas etapas. O que esa idea de xogador do Sporting Coruñés foi unha etapa de cando eu era mozo, non? E na miña época, pois, os mozos normalmente xogábamos todos ao fútbol e nos equipos modestos do barrio. E o Sporting Coruñés é un equipo modesto do barrio de Monte Alto. E o que, a respecto da miña trayectoria profesional, sigo sendo profesor da Universidade da Coruña e para ser profesor na universidade, pois necesitas facer toda unha serie de méritos, non? Entón, pois, digamos que forma parte do currículum que un tivo que preparar, pois, para poder opositar a ser profesor. Despois desos éxitos deportivos, tamén universitarios, foi tamén secretario da Universidade da Coruña. Chegou o momento do gran desembarco na política e parece que lle tocou bailar nesta ocasión ca máis fea, porque o BNG xa non goberna nesta cidade. Que é o que pasou? Imos ver, unha das cousas que sí hai que ter claro que ao mesmo tempo que estudaba e que preparaba a miña posición e ao mesmo tempo que sigo dando as miñas aulas na Universidade da Coruña, fixo todo isto pois sin deixar a un lado pois os seus plantexamentos políticos ou ideolóxicos, non? Entón, eu na política levo moitos anos militando, non? Primeiro, pois, en entidades moi propias da miña época, todo relacionado pois co movimento da insumisión, despois no ámbito da universidade e no Bloque Nacionalista Galego sigo militando dende os 18 anos, non? Por lo tanto, digamos que sempre estivo en política, ahora está en primeira línea, pero sempre sobre a base de que é unha cuestión colectiva, non? En política as persoas están en postos sobre a base de decisións colectivas, non? E se eu estou como portavoz do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego é por unha decisión colectiva, como o día que deixe de ser será tamén por unha decisión colectiva. Que o Bloque Nacionalista Galego ahora non está gobernando, pois iso foi algo que decidiu a cidadanía, hai no que respetar, pero iso non implica que non se tenga que seguir co traballo, e co traballo se sigue facendo. Nos, de feito, insistimos moitísimo durante a campaña electoral que o Bloque Nacionalista Galego presentábase a estas eleccións como un movimento social máis. De feito, a elaboración do programa do Bloque Nacionalista Galego foi unha elaboración conxunta cos distintos movimentos sociais, e o traballo que está a facer neste momento o Bloque Nacionalista Galego no Concello da Coruña é sobre a base precisamente dese programa e da actuación conxunta cos distintos movimentos sociais que axudaron a elaborar o programa do BNG. Pero vostede, de todas formas, chegou tras un tenso proceso de elección que provocou quizáis un certo escisión no seu do BNG. Está superada xa esa situación? Imos ver, eu das cuestións internas do Bloque Nacionalista Galego só falo nos lugares apropiados, que son pois a Asamblea Local, a Asamblea Comarcal e os órganos de dirección pois da comarca e da propia localidade. O que sí temos que reparar, e isto é algo sobre o que insistimos moitísimo, é que o Bloque Nacionalista Galego é unha forza asamblearia, na que os militantes deciden cais son as políticas que se van a levar a cabo e que persoas son as que van a representar, non? Cada militante decide co seu voto, un militante un voto. Polo tanto, isto é algo que non teñen outras forzas políticas, como pode ser o Partido Socialista Obrero Español ou o Partido Popular, na que as decisións se toman nas cúpulas e non nas bases, en na que as persoas que actúan como representantes das forzas son designadas e non elexidas. No Bloque Nacionalista Galego funciona de maneira asamblearia e cada persona decide, non? Hai decisións que son por unanimidade e outras decisións que son por maioría. No caso concreto da persona que está a falar agora, pois o mero feito de que estexa aquí, que sexa portavoz do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, foi por unha decisión adoptada nunha asamblea local por maioría. De todos xeitos, como non todos os telespectadores poden acudir ás asambleas do BNG, é loxo que caixa curiosidade tamén polo que acontece. Por iso estou explicando como funciona o BNG. A era Tello, as manifestacións de Tello, de cando se foi, de que, bueno, pues, comentaba un pouco que vostede
chegaba, digamos que ao liderazgo con unha representación se cadra menor que en outros momentos da organización. Como ve vostede isto agora mesmo, xa que pasaron os acontecementos máis graves? No Bloque Nacionalista Galego, como comentei antes, nas asambleas pois se toman as decisións, non? Sempre por maioría ou por unanimidade. Todo o mundo pois pensa exactamente igual sobre unha serie de principios básicos ou mínimos, pero tamén hai momentos nos que se pode opinar de diferente maneira. Xa dixen que éramos unha asamblea e unha organización democrática, non? E en este caso en concreto, pois, volvo a dicir o que dixen antes, non? O Bloque Nacionalista Galego presentouse ás eleccións con un programa e con un novo candidato porque así o decidiu internamente, non? E isto sobre a base do traballo previamente feito pois, por compañeros que estiveron durante moitísimos anos traballando a prol do nacionalismo na cidade da Coruña, como foi o caso de Quique Tello, unha persoa da que só hai que dicir louvanzas. Vostede é partidario dun modelo de cidade diferente, metropolitana, galega, de barrios, pero tamén dunha política urbanística menos especulativa. Cree que iso é posible? Pois niso estamos, imos ver. Nos insistimos moitísimo en que os deseños das cidades teñense que facer tendo en conta principalmente a fisonomía da propia cidade e o contexto no que se está, non? Entón, nesta época de crise é necesario pois poñer de manifesto primeiro cal é a situación dos concellos, porque os concellos están a padecer esta crise económica con recorte no seu financiamento, pero ao mesmo tempo tamén asumindo competencias que non lle corresponden. Por iso nos lanzábamos a idea de que o futuro da Coruña como cidade motor de desenvolvemento económico da cidade, da comarca e do país iba precisamente nesa idea da Coruña como unha cidade metropolitana, como unha cidade galega, de barrios e sustentável, non? Esas eran as claves e, sobre todo, eso se construía o programa, non? Cando estamos a falar da Coruña como unha cidade metropolitana, ten a súa lógica. Por que? Pois porque hai determinado tipo de servizos que, se puxeran en común entre todos os concellos, pois permitirían que os servizos públicos municipais que se ofrecen á cidadanía fosen de calidade, non? E especialmente nunha época na que se están a recortar a dotación económica. Iso implicaba pois, a posta en común de servizos municipais, o diseño pois, da propia cidade de maneira urbanística en clave comarcal, os servizos do transporte pois, que foran servizos metropolitanos nos que ten un papel predominante o servicio de cercanías, o tren de cercanías. Cando falábamos dunha cidade galega era principalmente porque a Coruña é unha cidade galega, en todo, e iso implica non só cuestións relacionadas co tema da lingua, que son moi importantes, sino tamén esa idea da Coruña como motor de desenvolvemento do país, porque sempre o foi. E cando falábamos de sustentável, o relacionábamos directamente tamén co tema do urbanismo. Non é que haxa menos especulación, é que non ten que haber especulación urbanística. Nós estamos a favor da regeneración urbana, non? E iso implica actuacións moi concretas, non? A respecto de cales son as necesidades reais da vivenda nesta cidade e nesta comarca, como ten que ser o diseño dos polígonos industriais como motor de atracción económica, cal é o diseño que ten que haber de maneira urbanística a respecto do porto, dos nosos sectores productivos, ou incluso resolver problemas de vivenda que existen nesta cidade como son os 4 asentamentos chabolistas que hai na cidade da Coruña, non? E moitas máis cousas, claro. Hoxe temos a sorte de telo aquí para facerlle preguntas, pero vostede tamén está exposto, ou voluntariamente ofreceuse para dar resposta, digamos, que as preguntas da xente vía mail. Dalle tempo a todo? Sí, con algún esforzo. A ver, eu son o portavoz do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego na cidade da Coruña, pero adicándome sin ningún tipo de remuneración. Eu sigo sendo profesor da Universidade da Coruña. Entón, iso implica pois, que o traballo en política, como ten que ser, se xa un traballo colectivo. Somos unha equipa e cada un de nós pois, ten as súas funcións, non? E hai cuestións que a mí me atañen directamente, non? Obviamente, se a min vía Facebook ou vía correo electrónico me fan algún tipo de pregunta ou algunha suxestión, pois efectivamente eu contesto, non? É o meu deber, tamén como fago como profesor da universidade. Se interpelan un
directamente, pois é normal que conteste esa persoa, non? Outros dos seus puntos fortes do que vostede sempre defende, falaba antes ademais da lingua, da nosa lingua, e tamén da teima de quitar os símbolos franquistas da cidade pola lei da memoria histórica, pero parece que lle fan pouco caso nese sentido. Non é cuestión de que lle fan caso ao Bloque Nacionalista Galego, non, é unha cuestión de estrito cumprimento da legalidade. Imos ver, o Bloque Nacionalista Galego ten o seu plantexamento político a respecto da necesidade de resolver determinado tipo de problemas, pero en outras ocasións, sobre todo en temas de normalización lingüística e en temas de eliminación da simboloxía franquista, xa non é tanto un plantexamento político, que sí que o hai, sino única e exclusivamente que se cumpra a legalidade. Hai unha lei de normalización lingüística que afecta a todos os concellos e ao Concello da Coruña, por suposto, e implica que se teña que cumprir, e non se está a cumprir. E hai unha lei da recuperación da memoria histórica, máis ben, deso se queredes falamos despois, habería que falar da recuperación da memoria antifranquista, porque a memoria histórica tamén está recuperando o Partido Popular, pero dos vencedores. Non, pero nós o que estamos insistindo moitísimo é en que a eliminación da simboloxía franquista é unha cuestión de cumprimento estricto da legalidade. Cando estaba a falar antes da memoria histórica, pois o Partido Popular recupera tamén a súa memoria histórica, non? Millán Astrais sigue sendo o fillo predilecto da cidade da Coruña. Entón, o que hai que poñer de manifesto é que, dende os distintos movimentos, como por exemplo a Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica da cidade da Coruña, cando estaba a falar de memoria histórica, estaba a falar de memoria democrática, de memoria antifranquista, de memoria antifascista, para deixar moi claritas as cousas, porque ahora todo o mundo recupera a memoria, non? Parece ser que Millán Astrai pois non era tan mala persoa, que os golpistas teñen neste momento fieis seguidores que están reescribindo a historia. Entón, o que temos que ter moi claro é que cando estamos a falar de memoria histórica estamos a falar de memoria democrática, de memoria antifranquista, de memoria antifascista e no caso concreto da Coruña e de Galiza estamos a falar da memoria galeguista. Vale? Eso é moi claro, porque no caso concreto de Galiza non houbo guerra civil, non houbo enfrentamento, aquí houbo un exterminio dos vencedores sobre a mirande parte da poboación, e iso é algo que temos que ter moi claro. E o Bloque Nacionalista Galego no seu día plantexou a necesidade de que houbera normas ao respecto, tanto en materia de normalización lingüística como en materia de recuperación de memoria, e o que toca agora é cumprilo, e non se está a facer. E vostede